Taboa, son Bea Campos e vou vos contar un dos meus contos preferidos. É tan coñecido que podedes contalo comigo. A ver se adivinades cal é. Saen tres casiñas. Non, home. Non, ese non é. Non. Máis pistas. Son tres animais. Non son os chivos. Non. Son tres animais que fan... Sí, os tres porquiños. Imos alá. Era unha vez tres porquiños que vivían coa súa mamá. Xa eran porquiños ben criados, grandes. Así que un bo día a mamá díxolles: fillos, vinde aquí un momento, que teño que falar con vos. Mira, xa estades ben grandes, así que é o momento de que marchedes facer a vosa propia vida. Veña, ata logo. E os tres porquiños foron vivir o monte. Pero cando chegaron alí, escoitaron que naquela contorna vivía un lobo feroz. Os porquiños empezoulles a entrar o medo, así que decidiron facer cada un unha casa para estar máis seguros. O porquiño pequeno... Bueno, o porquiño pequeno non lle gustaba moito traballar. Era moi preguiceiro. Así que foi buscar un porquiño de palla e... plis, plas, plas, fixo unha casa de palla. Ai, plis, plas, plas, plis, plas, plas, a cosiña está... Como dixo? Plis, plas, plas, plis, plas, plas, a cosiña está... E foi vivir a ela. O porquiño mediano... Bueno, o porquiño mediano gustáballe traballar un pouquiño máis. Pero tampouco moito, Foi buscar por ali unhas madeiras e... fixo unha casa de madeira. Pim pum pam, pim pum pam, a casiña a casa está. Pim pum pam, a casiña está. Como dixo? Pim pum pam, a casiña a casa está. Pim pum pam, a casiña está. E foi vivir a ela. O porquiño grande, o porquiño grande, mi madriña do Carme, a el gustáballe traballar moitísimo. Foi buscando as mellores pedras, pediu prestados os mellores ladrillos e rin, rum, ran, fixo unha casa de ladrillo e pedra. Rin, rum, ran, rin, rum, ran, a casiña non está. Rin, rum, ran, rin, rum, ran, a casiña casa está. Rin, rum, ran, a casiña está. Como era a canción? Rin, rum, ran, a casiña non está. Rin, rum, ran, a casiña casa está. Rin, rum, ran, a casiña está. E foi vivir a ela. Os tres porquiños. Ai, os tres porquiños eran tan felices vivindo cada unha a súa casa que ata facían pan e biscoito. Eran moi felices. Pero, os poucos días, o lobo escoitou que chegaran ali a vivir tres porquiños que estaban ben criadiños. Así que un bo día aproveitou que facía sol e foi á casa do porquiño pequeno. Chamou á porta e díxolle: pum, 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 porquiño, porquiño,
Déixame pasar que quero merendar. Pasar. No me quieres mamar. Pues si no me dejas pasar, soplaré y soplaré a tu casa derrubaré. Eso pro, eso pro, y a su casa derrubó. Y un porquillo pequeño fui corriendo, corriendo, corriendo. Corriendo a casa o porquiño mediano meteronse ali os dous pecharon a porta. Pero pouco tardou en chegar o lobo. Pum, pum, pum. Porquiños, porquiños, deixádeme pasar que quero merendar. Non che deixamos pasar. Que nos queres papar? Ai, non. Ai. Pois se non me deixades pasar, soprarei e soprarei a vosa casa derrubarei. E soprou, e soprou, e a casa derrubou. Como soprou? Un poquinho máis. Un poquinho máis. E o porquiño pequeno, o porquiño mediano foron correndo. A casa o porquiño grande chegaron ali. Pecharon a porta. Outra vez. E correndo detrás chegou o lobo. Chamou a porta. Pum, pum, pum. Porquiños, porquiños, deixádeme pasar. Que eu só quero merendar. Non che deixamos pasar porque nos queres papar. Dixo o porquiño grande. Pois se non me deixades pasar, soprarei e soprarei a vosa casa derrubarei. E soprou, e soprou, e a casa non derrubou. Os porquiños moi contentos estaban. Pero o lobo era moi listo. Foi pola parte de atrás da casa. Buscou unha escaleira e subiu ata o tellado. Buscou a chimenea e comezou a baixar. Pero nese momento os tres porquiños colleron unha pota, puxeron o lume. Con lume moi forte. E no momento en que o lobo baixou, queimou o cu e marchou a vivir a un monte moi, moi lonxano. E os tres porquiños, felices e contentos, decidiron quedar a vivir na casa de ladrillo e pedra. Porque ademais así compartían gastos, claro, home. E moi contentos os tres, puxéronse a cantar. Menos mal, o lobo non puido entrar. Ai que ven, que non vai volver. E colorín e colorado, o conto dos tres porquiños quedou rematado. Adeus.